Moi buenas, que tal, Igenia? Como estás? Ben, ben. E logo, que vas facer hoxe? Cocer. Bueno, somos amigos, estamos falando así como se si fora un reportero, pero somos amigos. Mira o neto como se ríe detrás. Isto vai quedar para a posteridade, chavales. Vale. A ver, e logo, enséñanos que está facendo. Canto fai que coces? Xa chai moitos anos. Pero máis de 10, máis de 20? máis de 40 al menos. Máis de 40? Sí. Hostia. E teño 85. Bueno, non nos aparentas. Bueno, levas moito traballado, non? Já abundo. Bueno, pois a ver, vamos, enséñanos aí que está facendo logo. Agora vamos a amasar. Pero eso xa o tes preparado? Vamos preparar. Ah, moi ben. E tú sabes facer algo, Roberto? Eu vou amasar. Amasar? Pouco máis. Despois encargas a jefa. Pois veña, vamos logo de facer o fermento. Pero hai que apartar a fariña, caralho. Aí que hai fariña. E masa, O fermento que fai o día antes. Ah. Bota logo, vi. Vou dar esta papira a pouca quente. Está quente. Claro, eu onte fixen unha pizza, pero fago a masa que eu fago como, imagínate, como o tamaño do bolo dun pan, para facer unha pizza. Sí, a ver, compro fariña e logo compro botolle sal, aceite, auga, levadura e fago a masa. Claro, miña avó le fixo levadura, logo esta é levadura. É o fermento. Iso é o fermento. Vale, fai no día antes, a levadura fai no día Pero antes. e a levadura con que se fai? Con fariña desta. Con fariña, píllase un cacho da fornada do día anterior, da vez anterior, pillas un cachiño de fornada de cando está de masa. Sí. E con esa masa garda na nevera, consérvase. Dunha pa outra? Sí, esta ten lo menos máis dun mes. Consérvase. Estaba bárbaro. Botolle sal. É como faz o fermento, ao día seguinte, logo faz o fermento o día antes, cun cacho de masa. O sea, cun cacho de masa de aquí, tú vas a guardar para a siguiente vez, e a eso vas a botar máis levadura, ou non? No. A levadura é iso. É iso. A masa. O sea, o que eu compro como levadura, que eu compro a veces... Compras tú de levadura é masa de outro día. Do día anterior, por así dicilo. Como ten nas panaderías? Eu compro na panadería, me dan un taco fresco, e me pon levadura fresca. Iso é da mañá. A masa da mañá. É a masa que utilizan eles, a empaquetan e me venden a min. É vende xa a ti. A Amigo. ti é todo Dios. O sea, que podo facer eu o meu propio fermento, evidentemente. Sí. Onde podía haber guardado un cacho xa estaba. Xa o tiñas masa para a siguiente vez. Para a siguiente vez xa tirías masa. Fai no día antes para que medre o fermento, que senón... A levadura non che como a facer o fermento, agora deixar o fermento desto. Vale igual. Vale igual, pero non é o pan o mismo. Bueno, para valer vai igual. O mismo, pero non é o pan igual. Bueno, ahora trátase de amasar así, que é de facelo, vale. Sí. O seguinte paso que vamos gravar, porque senón salnos un vídeo de 7 horas, vai ser... Mezclar co fariña. Vale. Bueno, o de amasar. Agora estás facendo... Vale, entonces ahora o que fixestes foi... Desfacer o fermento. Sí, vale, e agora o que vas facer é mezclar a fariña... A masa. O sea, agora mezclas a fariña que tes ali... Callao, que é o fermento e faz a masa. E con toda esta masa, cantos bolos vas facer? Depende, ao mellor 22 ou 23, non son moi grandes, empanadas e todo. Que son de kilo ou así? Por aí. Sempre cociches para a casa ou algunha vez vendiches? Para a casa sempre. Ou para fora nada. Para fora nada? Non. Pero bueno, moitas veces che dirían si vendías, non? Porque a xente que non está habituada a comelo, valora-o. Xa, por exemplo, cando íbamos aló, a Porriños dicía canto costaba facer sempre lles loaba pan, canto costaba facer un pan destes. Porque querían que ellos levaran, claro. Bueno, e principalmente a diferencia que hai deste pan cunha barra das que compramos así destas industriales que se fan en 5 minutos. Este pan agora cando o metes para o forno ten que estar 2 horas no forno. E as 2 horas sácalo vai cocido.
Estás preguntando diferencias. No, bueno, quero dicir, a ver, eu, por exemplo, este pan teño comido igual dunha semana, e comes igual, ou de máis. Hai 15 días ou máis. Claro, e hai outros panes que comes... As barras, por exemplo, con polas hoxe unhas mañas xa non se come. Ou pola tarde xa non se dá. Exactamente, pero isto dentro de 15 días ainda o comes. Bueno, agora todo o verão metes ao congelador, claro. Claro. Que se garda menos que a calor. E o forno cando tedes que encendelo? Cando estiña a leva do pan. Cando suba para arriba. O sea, ahora vades preparar, o sea, estades amasando, o seguinte paso que vamos ver vai ser facer os bolos. O despois cantamos o forno. Cando estiña o forno quente, facemos os bolos. E despois metemos para o forno. Bien. Bueno, e agora toca preparar o lume. Sí. Ahora vas quentar o forno. Que é o seguinte paso, unha vez que temos a masa esperando. E xiña que esteño o forno quente, teño que tender e despois tal para o forno. Como se chaman estas ramas que fomos buscar? Xestas. Bueno, eso sí, xestas, pero chamastes de un... Vasallos para barrer o forno. Vasallos para barrer o forno, é dicir, ahora vou poñer aquí, vou gravar como é un vasallo para barrer o forno, que fomos cortar ahora directamente, porque o forno é moi fondo e ten que estar limpio, non? Sí, se Vale. a brasa toda. Pois fomos buscalos, que deben de estar por aquí, más ou menos, que é isto, unha xesta moi larga. E isto é a leña. Se vemos todo este proceso, vamos a entender por que un bolo de pan da aldea ten que costar moitos cartos. Verdad? Sí. Porque leva un proceso de moito traballo, non é 10 minutos en facer un bolo de pan. Sí. Bueno, a ti o que che costa ahora de todo o proceso é amasar. Amasar. Pero polo resto, diriges tú a obra. Sí. Moi bien, bueno, pois ala. Ahora, como te teño grabada, e tamén quero salir eu, porque a Higiene e eu somos amigos, vamos a salir os dous. E logo vamos a comer o pan. Vale. Moi bien. Bueno, pois ahora contanos cando sabemos que está o forno quente para... Ten que ir todo quente, estas pedriñas estar quentes, estas que están aquí. E como sabes que están quentes? Porque se blanquean elas. Ahora están negras, cando se poñen blancas é que están É que quentes. están quentes. E como se chaman esas pedras? As bucheiras do forno. As bucheiras? Sí. Bueno. Cuánto aprendemos hoxe. Pois. É que estas cousas son moi interesantes porque parecen habituales que son, pero non se conocen ás veces. No. Eu veño aquí como o pan, está moi bon, pero non sei o traballo que leva. Claro. É todo o que leva detrás, e o tempo que lle dedicade, sabes? Eu tampouco moitas cousas sei que se me gustan, pero sei como as amañan e como as fan. É que está leve. Ahora a prueba de simpático. Está levedando aínda. Empuxas para baixo, cando sube, é que vai Sí, todo bien. sí. Vale. Es el test de que va todo perfecto. Bueno, llevamos aquí ya igual más de 2 horas, ¿no? Entonces empiezo a comprender por qué un bollo de pan puede costar más de 20 euros. O sea, yo me los he comido un montón de veces, pero no tenía ni idea del trabajo que da, de la preparación y del tiempo que requiere. ¿Qué estás haciendo ahora, Ingenia? Tendendo. Perdona, repite que no te entendí. Tendendo o pan, Facendo pan, é dicir, ahora estás collendo a masa que estuvo fermentando, que estuvo preparando, e estás convertindo en bolos de pan. En bolos de pan. Que de maneira normal esta artesa, isto chamas artesa, verdad? Sí. Vai che dar máis ou menos como 22 bolos, 20, 22, por aí. Vale, e vas facer as bolas e quedan aquí. Vale? Isto xa o fai ela porque leva toda a vida facendo e porque é unha profesional do tema. Entonces eu axudeilles no que podía, dirigido por ela, que foi en facer o fuego. Entonces vou intentar explicar o fuego. O fuego vaise facendo unha llama dun lado, hai que ir movendo as cenizas, retirando as cenizas, movendo a leña, aquí dá un calor exagerado, o sea, é un traballo físico moi duro. Así que, bueno, vamos a seguir grabando o proceso.
Bueno, Igenia, cos máis dos 70 anos que ten, non fai só pan, fai a comida, atende a casa, atende os animales, o sea... Sempre foi unha luchadora, verdad que sí, Igenia? Sí, yo sí. Vamos, María José. Bueno, hasta ahora solo salió tu madre en el vídeo y tu hijo, entonces la generación intermedia. ¿Tú qué estás haciendo? ¿Estás aprovechando la masa? Para facer empanada. Para facer empanada. Exactamente. Bueno, isto é unha empanada, o que fixestes aquí é unha pizza, 2 pizzas. O sea, que aproveitas a masa para facer pizza, empanada e os bolos. E os bolos, e vou facer outra, o que lle chaman na panadería o bolo preñado, de panceta de cerdo, chorizo, cebola e pimiento. Aquí estamos traballando todos en equipo. Eu estou co menos técnico, que é o do forno. Genia está co do facer os panes. María José ca pizza ca empanada e cos bolos preñados. E eu estou aí que eso dá un calor da virgen. Pero bueno, estamos pasando ben. Eu polo menos porque é novedade. Elas me parece que non tanto. Vale, que estás facendo ahora logo? O que lle chaman os panadeiros o bolo preñado. Este é o bolo preñado. Eu pensei que era un bolo máis pequeno. No. O bolo é como o que queres facer tú. Claro. O sea, este é o mesmo proceso que cando se fai un deses de chourizo. Más ou menos. O que pasa é que este leva algo máis. E o forno. Agora vas facer outro bolo preñado, mentras ela prepara a masa. Efectivamente. Con o mismo pan e o condimento que preparaches desde onta noite. Efectivamente. Pero onta noite porque tú querías aforrar o tempo ou por algún motivo en onta concreto? noite por desalar a panceta. E despois hoxe paseina na sartén cos chorizos e os pimientos e as cebolas. Porque senón está moi salado, claro. O sea, todo é un traballo de varios días. En cadena. Cando me dicía antes Roberto que se guardaba a leña desde o inverno, Claro. xa é un traballo en cadena. Bien. Efectivamente. Ahora está madre e hija A ver, trae. preparando esto. Yo estoy seguro de que este vídeo, cuando lo veáis pasado el tiempo, os va a molar. Atrás se ven las llamas allí que están preparadas, están calentando el horno para que... Ahora el horno ya está preparado, lo que pasa que estamos esperando a tener todo el producto para hornear y ahora están preparando lo que se llama o bolo preñado. Que aquí chaman o bolo de liscos. Aquí chamase o bolo de discos. A veces falo en castelán e a veces en galego, porque me gustaría que o vídeo o vexa xente que entenda en castelán tamén. Pero bueno, mezclas, me da igual. O vídeo é para rirnos nós e para divertirnos. Ahora ten un valor. Vale, e isto unha vez que se cerra, convirtese nesto. Efectivamente. Mais a pizza, mais a empanada, mais o can, que tamén quere cociñar. Hola, ves? Tamén quere cociñar. Tú que faz? Estos son os bolos que están preparados, xa casi. Aquí quitamos la ceniza. Deixar esta brasa. Esta brasa hai que deixarla. Por qué? Senón, ao meter o pan, hai que volver a subir. Para que quente desde fora. A hora de verão non fai falta, pero en inverno incluso hai que tapar. Tapalo con isto. É un forno moi grande, moi profundo. Non se aprecia desde a cámara. Pero agora ainda non está limpio, Vale. E agora hai que limpialo para que este totalmente limpio para meter o pan. Con toda a Pasar a subir máis con os bravos un pouco. Isto é o que fomos buscar antes, que é como unha especie de xiesta larguísima que se chama... larguísima por non joder as maus, Bueno, claro, pero como era que se chamaba? Vasallo. Vasallo, que é unha xiesta moi larga, como dixo María José, por non joder as maus, porque, claro, desde a grabación non se aprecia, pero se te acercas a menos de 2 metros do forno, queima moito a piel. Entonces, ahora é para que este totalmente limpio. Este normalmente agora tiña que encenderse, ves? Ah, ten todo controlado. Ves como por no pouco lle queda, que non lle queda casi nada, pero se lle queda algo, cun segundo xa non queda nada, evidentemente. Bien. Pero xa non queda casi desde o primeiro. O vasallo fomos buscar antes, o sea que é un vasallo fresco.
entonces Fúmolo buscar antes e cortalo. Quero decir, por que conto isto? Porque é un dos traballos máis que conta con ter a leña seca, con ter a leña desde inverno, con ter planificado facer a masa, con ter planificado a masa madre que prepara esta muller. Todo isto é artesanal. Ingenia, mira pa aquí, Ingenia, que estás aí nun plano moi bonito con todo o teu traballo feito. Entonces é todo un traballo de equipo moi laborioso, que fai que estes bolos de logo están tan ricos, pero que se non sabemos todo o traballo que levan detrás, nos pode parecer que, bueno, está ben, pero nada máis. Entonces, ahora que vas facer? Diceslle que poña a fariña, que quere dicir? para que Está moi caliente. saber se está moi quente que queima o pan. O sea, vas a medir... Non ves? Mira como... Ah, fai chispas, vale, sí. Exacto, eso Eso está moi que quente. quere dicir que está moi quente o forno. Efectivamente. Que queimaría. Hai que deixalo enfriar un pouquinho. Vale. Entonces xa non pos a tapa. Como fai chispas o... Entonces hai que deixalo enfriar 5 ou 10 minutos. Vale. E despois, para que non o queime, tamén é importante meterlle a berza, por un lado. Iso é importantísimo, para A berza, que non pa que? queime. A ver se vai ser un indicativo para ti, para saber se queima ou non. Claro. Para que non queime xa directamente. Non é indicativo de nada, para que non o queime. O sea, a cada pan lle vas meter unha berza. No, Porque así está ese bastante puñado de berzas. ao lado. Ese puñado de berzas a un lado, e así axuda a non queimar o pan. Hostia, e iso por qué? Pois non o sei, pero funciona, Bueno, funciona. Que é o asunto, moi bien. Exactamente. Non... Detrás é onde queima mal o pan. Que estades facendo ahora, entonces? Ahora, Ingenia, pásalle o bolo a María José, que enforna, tú que dices, o tu método que é de atrás pa diante. Efectivamente, dun pezo do forno para diante. E tú tamén o tes feito ao revés, non, Ingenia? No, eu empezaba deste lado. Ah, vale. Bueno, cada un ten o seu método. Entón vai seguinte a O calor. problema dai é que non se peguen os pas. O máis que forna como queiras. Vale. O claro é que este traballo hai que facelo de seguido, para que porque senón uns queimase moito máis que outros, non? Claro, home, sí. E se empezas de atrás. Para iso é a esencia da berza. Ah, esa é o que os protege. Supuestamente. Moi bien. Según dicen, Vale, ahora ya lo estáis metiendo todo. Ya está todo metido, vale. casi. E ahora? As empanadas. Ahora faltan as empanadas. O pan 2 horas. No fondo non se ve moi ben aquí, claro, porque non hai moita luz. Pero xa se ve que hai algúns que empezaron a queimarse e a inflar. Vale, as pizzas, as empanadas e o bolo preñado. E canto dices que te 2 horas agora, non? O pan 2 horas, o que é o pan. As pizzas 20 minutos e as empanadas media hora. Ajá. Ao largo. Igual, fixemos ao contrario. Bueno. Bueno, ahora xa estamos poñendo un foco aquí que distorsiona un pouco, pero xa vedes como evolucionou o asunto, non? Aquí xa hai cousas que valen casi para comer. Vale, mirade como está a pedra toda blanca, como dicía Ingenia antes, que é a muestra de que está quente o forno. Bueno, ahora ya salen las... ¿Esto qué es? La empanada, ¿no? Vale, ya sale la empanada, a ver si me enfoca mejor. Vale, sí. Y quedan dentro... Uy, mira, esos son las... Los papeles de tapar. Los papeles y la brasa que hay abajo. Vale, y allí quedan hasta las 4:30, sí, para cumplir el tiempo, los panes, que luego os voy a enseñar. Bueno, pues son las 4:30 más o menos. Así que la faena rematada. Solo queda retirar el producto. Vas a utilizar esto para quitarlo.
é todo... Bueno, 18 bolos. Aquí están as profesionales. Saluda a cámara. Genia, saluda. Tú saluda a cámara e di, buenas tardes, como están ustedes? Vale, que truco me dixeches antes que era do pan? Un secreto que non sabíamos. Se vai cocido non queima. Non queima, así que vámoslo probar. E se está crudo... Home, algo ten que queimar. Pero... Home, algo queima, pero a verdad é que non escalda. Non. Curioso. Bueno, pois a ver que sacamos deste vídeo.